Que tal? Moi boas e moi benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade, un programa no que faremos repaso da actualidade do sector vitivinícola que ven fortemente marcada pola vendima. Imos antes coa cabeceira e comezamos de seguido, non marchen. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo pasta fresca a base de fariñas e aceites de moita atracción e apetencia para os roedores. Non lle afecta o contacto coa auga nin a humidade, deseñado para sitios que poidan estropear outro tipo de cebos. É moi superior ao resto de raticidas do mercado, nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Pergado F é un funxicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de herbella. Pergado F, un produto Singenta. A denominación de orixe Rías Baixas xa está metida de cheo na vendima e o 80% das adegas xa traballan na recollida dos acios. Segundo as primeiras estimacións, xa se superaron os 11 millóns de uva recollida. Nos visitamos esta semana la Garda Condesa. La vendimia de este año ha sido un poco atípica, se nos ha adelantado casi unos 20 días con respecto a la vendimia del año pasado. El año pasado empezamos el 19 de septiembre y este año, con una serie de parcelas que tenemos ya en parcelas más de monte, más secas, hemos iniciado la vendimia el 27 de agosto. Eso son lo que te decía, unos 20 días de adelanto. A partir de aquí, bueno, pues se ha tenido que volver a replanificar todo lo que estaba previsto y así hemos empezado. A testemunha de David Landín, director técnico da adega La Garda Condesa, é moi semellante ao que nos atopamos en calquera adega da denominación de orixe Rías Baixas. No seu caso, o inicio da vendima foi paulatino e escalonado. Aparte de que se haya adelantado, hay parcelas hoy que dan perfectamente los parámetros de calidad para ser vendimiadas la última semana de agosto, lo cual no es normal en la denominación de origen, pero sin embargo también tenemos parcelas de proveedores que nos van a obligar a esperar a finales de la semana siguiente. Es decir, un poco la línea de esta vendimia va a ser iniciar, parar, volver a iniciar y parar ya para iniciar finalmente con una uva que compramos en el Ulla, que esta ya de siempre, pues llega siempre 15 días más tarde. Hasta ahora las gradaciones alcohólicas son buenas, y en donde encontramos algo más de variabilidad es en el parámetro de la acidez total. Y no es un año donde encontremos ningún tipo de uva botritizada, pero yo creo que es genérico o se puede extrapolar a toda la denominación de origen. A acidez elevada estáse a dar na gran maioría das parcelas da denominación de orixe, que veñen de despedir unha campaña no campo tranquila e sinxela. Lo más notorio, la escasez de precipitaciones a lo largo de todo el verano, que es lo que ha marcado un poco la pauta. No ha sido un año, yo creo que si se han aplicado bien los productos fitosanitarios, no ha sido un año que haya generado problemas ni de mildiu, ni de oidio, y mucho menos polilla y después botritis.
O broche de ouro esta campaña é a vendima en Lagar da Condesa. Hai máis dunha semana que arrincaron os traballos nas súas 20 hectáreas de viñedo, repartidas entre os concellos de Portas, Caldas e Barro. Co obxectivo de aumentar a produción, tamén mercan uva a preto de 30 viticultores. Nosotros habíamos previsto un incremento en las producciones de los proveedores y las nuestras propios entre un 15 y un 20% con respecto al año pasado. También es verdad que al margen de ello la bodega da un salto en la cantidad de uva a procesar. Nosotros empezamos hace 4 años con unos 70.000 kilos de uva y este año llegamos a los 250.000, ese es el objetivo. Y no estaremos lejos de alcanzarlo. Como a maioría das adegas, Lagar da Condesa reforza o seu persoal para a campaña de recollida. Este ano traballan preto de 45 persoas, ademais dos 10 que se encargan da recepción da uva e da súa xestión na adega. Entre todos, elaborarán os 2 caldos que producen, Quentia e Lagar da Condesa. Quentia es un vino normal, un vino que se trabaja durante el IAS. Nosotros no salimos al mercado nunca en el mes de diciembre, en enero. Este año pasado, este vino 2016 salió al mercado en marzo. Es un vino con cuerpo, es un vino fresco a su vez. Y después tenemos Lagar, ya en Lagar cambia. En Lagar estamos jugando con un 30, un 35% de vino fermentado en barrica y salimos al mercado con Lagar en abril. Al no tener prisa por salir al mercado con nuestros vinos, también nos permite un poco elaborarlos un poco de una manera un poco más lenta. Ao redor dun 90% da uva colleitada destinarase á elaboración de Quentia, marca que saca ao mercado preto de 150.000 botellas. Moito máis reducida é a produción de Lagar da Condesa, da que só se elaboran 28.000. A vendima deste 2017 tamén é madrugadora en Pazo Baión. A adega arrincou este luns os traballos de recollida de acios despois de que as chuvias da fin de semana axudaran a compensar os parámetros. Nos a semana pasada, pois bueno, a verdade que eso, xa tiñamos o grado alcohólico un pelín alto, pero bueno, esta acidez ainda seguía tamén moi alta para que estuveran equilibrados. Entón, esta semana sí que xa están ben. Estas choivas que tivemos onte aínda, a verdade que, bueno, sí que axudarán a equilibrar un pouquiño máis. A verdade que, bueno, foron un pelín escasas. O ideal é que chovera un pouquiño máis, sobre todo naquelas parcelas que sufriron un pouquiño de estrés hídrico, iba a axudar a rehidratar máis. Para eso, pois bueno, non vai a facer moita cousa, pero bueno, a verdade que foi positiva. Así, a uva das fincas de Pazo Baión entrará en perfecto estado sanitario. Tamén recollerase cantidade. De feito, calculan que se rondarán os 140.000 kilos. Facía moito tempo que non tíamos unha uva tan sana, moi boa de vendimar, é dicir, non hai que seleccionar nada prácticamente, está todo moi ben, e bueno, eu creo que a verdade que estamos tendo uns ingredientes moi bons para que esta colleita 2017 sea excepcional. Segundo os cálculos dos técnicos, a vendima das 24 hectáreas de viñedo de Pazo Baión prolongarase ao redor de 15 días. Son 24 hectáreas de viñedo que temos, as temos zonificadas dentro de 8 parcelas, e dentro destas parcelas as vamos vendimando gradualmente, esperando ya este momento óptimo de maduración. Entón, bueno, aquí solemos facer unha recepción de uva moi pequeniña todos os días, de como moito 10.000 kilos de uva, e vamos seleccionando este tipo de parcelas. A nosa forma de pensar na uva e no viño é de non tocar. Para facer un bo viño non podes tocalo en bodega. Entón, para iso tens que esperar a que a acidez baixe en viña e que a uva madure na viña e que entre, vamos, no seu momento óptimo de maduración. Para esta campaña, a adega conta con case 50 vendimadores. Desde eles forman parte do programa de reinserción de extoxicómanos que Condes de Albarei ten en marcha dende o 2008, ano no que mercou o Pazo Baión. É unha experiencia moi boa con elas, nos temos un compromiso de dar 400 jornadas ao ano, e a verdade que prácticamente todos os anos as duplicamos. Temos xente en plantilla prácticamente todo o ano, e despois a maiores, pois bueno, nesta época pois a reforzamos con máis xente para vendima. Este primeiro día de vendima en Pazo Baión contou cuns colaboradores moi especiais. Ata as fincas do Pazo desprazáronse os xogadores do equipo de balonmán Condes de Albarei Teucro, conxunto que hai pouco asinaba un contrato de patrocinio coa cooperativa cambadesa. Xa vestidos cos novos equipamentos da tempada, xogadores e corpo técnico colaboraron no inicio dos traballos e coñeceron o proceso de elaboración do viño. Facemos a presentación con eles, pois bueno, a verdade é que xa fai uns meses que se fixo oficial, non, esta nova relación que temos con eles,
difíciles. Bueno, quixemos aproveitar a vendima, que entendemos que é un momento especial aquí en Pazo Ballón, para que viñeran a conocer Pazo Ballón. Bueno, un poquinho abrirnos as portas, que sepan que esta vai ser ahora a súa segunda casa e que nos teñan aquí para o que queiran. Os traballos tamén arrincaron en Condes de Albarei. A comezos de semana, a cooperativa comezou coa recollida dos acios para elaborar un dos seus viños especiais, o enxebre, que procede de cepas bellas. O grosso da campaña arrincou o día 6. Os en Condes de Albarei prevemos rozar os 3 millóns de kilos. O ano pasado tamén nos quedamos nesa cantidade, de 2.900.000. Entón, eu entendo que este ano, de forma xeralizada, que vai ser unha produción moi parella do ano pasado. A diferencia que, o ano pasado houve certos viticultores ou en certas bodegas que sufriron grandes mermas por mildiu. Entón, serán eses casos nos que sí que poidan aumentar considerablemente a produción. Pero, naqueles casos que o ano pasado non tuveron estas mermas, eu creo que vai ser unha produción moi parella. Deste xeito, confirmase un adianto de 15 días respecto da campaña do 2016. O pasado luns, a Comisión Organizadora da Cidade Europea do Viño celebrou a súa terceira reunión, un encontro no que os colectivos implicados fixeron balance das actividades que se realizaron durante o mes de agosto. Tamén abordaron todas as que lles quedan por diante. Cambados apura o treito final do seu ano como Cidade Europea do Viño. A día de hoxe xa se executaron ao redor de 60 das actividades recollidas na programación, citas que están a deixar un bo sabor de boca na organización, tamén as preparadas durante o mes de agosto. O evento máis importante foi a Festa do Viño Albariño, que xa se había comentado na reunión anterior, pero tivemos tamén o desfile de moda de Basoto, tivemos o primeiro encontro de medio ambiente, tamén tivemos a primeira feira de medieval. Hubo unha serie de actividades e eventos que se fixeron no mes de agosto que creo que funcionaron, que tuveron moi boa acollida entre as veciñas e veciños de Cambados e tuveron éxito de convocatoria. Así o transmitiu onte o edil de Enoturismo aos membros da comisión organizadora que celebrou a súa terceira reunión. Como sucedera en xullo, renovouse das actividades estrela, conseguindo ao redor do 70% de ocupación tamén en agosto. Tal é a demanda que decidiron prolongar estes percorridos polas adegas ata o 20 de setembro. Xa non van a ser 13 adegas, porque agora é un momento para as bodegas de moito traballo e entonces, hai algunhas adegas de carácter familiar que nos dixeron que non tiñan personal disponible para atender as visitas e en total van a ser 7 adegas, son as 7 adegas que xa participaron no programa anterior do Enobus. Agora a Cidade Europea do Viño Cambadesa prepárase para os últimos 4 meses con máis de 20 eventos por realizar. O máis inmediato é o festival desta fin de semana no Parque de Torrado, tamén a Festa da Vendima que se celebrará en outubro. Vai haber un concerto que van a ser músicos de Cambados, é dicir, queremos solo músicos de Cambados, non por ningún motivo, porque queremos poñer en valor o noso, e tamén vai haber recoñecementos a viticultores e a responsables, representantes do sector vitivinícola de Cambados. A idea é que esa Festa da Vendimia que podamos seguir repetindo nos vindeiros anos, por eso a poñemos no mes de outubro. O calendario das citas internacionais pecharase co primeiro encontro de confrarías gastronómicas que atraerá a Cambados a organizacións de España, Francia e Portugal. Ademais, a vila non quere pasar por alto o aniversario do seu nomeamento, que se producía en Palmela o 4 de novembro de 2016. Facer aquí diante da Plaza do Concello un brindis colectivo, co sector, cos adegueiros, cos viticultores, coas veciñas e veciños de Cambados e compartir ese éxito, con todos, non? E esa é un pouco a idea, non só celebrarlo este ano, sino creo que é unha data importante e que se debería celebrar todos os anos, non? Foi un día no que a historia cambiou para ben, para Cambados e para o sector, e un día creo que moi importante e que está ben que o celebremos e que o compartamos entre todos, non? As actividades enmarcadas no Día Europeo do Enoturismo, intercambios con outras cidades ou varias exposicións son outras das citas que Cambados aínda ten pendentes como Cidade Europea do Viño. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas.
Continuamos repasando a actualidade na sección das breves. Máis dun milleiro de persoas achegáronse ao Enotrac, que no turismo en Galicia instalou este martes na Praza do Obradoiro en Santiago de Compostela. Os visitantes recibiron información sobre as posibilidades que esta marca lles pode ofrecer. Visitar adegas, aloxamentos con encanto, os mellores restaurantes e unha ampla proposta de actividades de ocio e tempo libre. Ademais, 60 persoas participaron nas dúas catas de viños comentadas pola sumiller Mercedes González, que levou os asistentes a unha viaxe polas distintas rutas do viño integradas en Enoturismo de Galicia. Os diferentes caldos estiveron maridados con conservas proporcionadas por Anfaco Cecopesca, queixos da denominación de orixe protexida Arzúa Ulloa e pan de cea. Como complemento, un dúo musical amenizou a tarde. A vindeira cita do Enotrac será en Ferrol para despois pasar por A Coruña, Pontevedra, Vigo, Ourense e Lugo. Enoturismo en Galicia é a marca paraugas que agrupa as 5 rutas do viño de Galicia e que conta co apoio do clúster de turismo e da Axencia de Turismo. A festa da Cidade Europea do Viño será gratuita. Finalmente, o Concello de Cambados decidiu que durante o día 9 se abrirán as portas do Parque Torrado a todo aquel que queira participar do evento, sen ter que aboar ningún tipo de entrada. Deste xeito, o Goberno local axústase a liña xeral que viña seguindo para os eventos do programa da Cidade Europea do Viño. A pesares desta decisión, o programa dunha das citas estrela mantense sen cambios. Así, ademais da oferta musical diferente a que xa se puido gozar nos festivais do verán, con grupos como Belaco, Familia Caamaño ou Ayatolá, a organización non muda as food trucks, o mercadiño de roupa ou as actividades para os máis pequenos. No eido gastronómico, o Concello volve a apostar pola formulada festa do Albariño, que colleitou un gran éxito de público. A presenza de algúns dos cociñeiros máis recoñecidos do municipio, como os dos establecementos Pepa a Loba, Pandemonium e Lume Lento. Estes 3 locais serán os encargados de ofertar os menús que se poidan degustar durante o evento musical do Parque Torrado. Todos aqueles que xa mercaran as súas entradas poden recuperar os cartos a través da web de Etiquetea. E coas breves despedimos o Orixe e Calidade desta semana, pero non esquezan que o vindeiro xoves voltaremos con máis actualidade do sector vitivinícola e, por suposto, máis vendima. Ata entón, sexan felices. Pergado F é un funxicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de herbella. Pergado F, un produto Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo portacebos, fabricados en plástico resistente a intemperie con chave de seguridade para dificultar o acceso de nenos e animais domésticos. Dentro dos portacebos, os roedores están máis confiados comendo. Nova gama máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres, distribuído por Soaga. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.